A Policía Local de Vigo detivo un mozo de 19 anos como presunto autor dunha agresión sexual. Varias testemunhas alertaron de que viran unha muller inconsciente no chan cun home en riba dela. Declararon tamén que o home fuxira despois de que o increparan. A vítima foi trasladada ao Hospital Álvaro Cunqueiro para recibir atención médica. A borrasca asociada aos restos do furacán Gabriel mudou o tempo en Galicia. A chuvia fixo acto de presenza durante a tarde e tamén o vento comezou a zoar con máis forza. Con todo, semella que o paraugas non nos vai acompañar durante a semana. Un mesmo monumento e un cento de olladas e propostas diferentes. Debuxantes da rúa de toda Galicia debuxaron esta tarde a Catedral de Ourense, por fora e por dentro. Neste telexornal veremos os resultados. Xa lles adiantamos que son brillantes. Saúdos, boas noites. Estaba previsto que esta tarde Begoña Gómez, a muller do presidente do Goberno, comparecese no xulgado, pero non asistiu. Nin ela, nin a súa asesora, nin o delegado do Goberno en Madrid. O xuíz Peinado citouna para lle concretar a súa imputación por malversación de cartos públicos e o maxistrado soubo ao mesmo tempo que a prensa que non se presentaba. María Cheda. Si, David, é a sorpresa do día, sorpresa non só para os xornalistas, senón pro propio magistrado. De feito, había un gran dispositivo policial aquí despregado e pouco despois das 6 da tarde marcharon. Ilícito, sí, pero segundo as acusacións, reprobable. Malia todo isto, o xuíz continuou coa xornada. Hoxe sabemos que a defensa de Begoña Gómez e dos outros dous imputados piden que se arquive a causa, pero as acusacións engaben novas dilixencias, entre elas a propia comparecencia do presidente do Goberno. La presencia del investigado no suele ser habitual en este tipo de actos. Ninguna irregularidad, no se pretendía ni tomarle declaración a mi representada, ni realizar ningún tipo de diligencia. No ha asistido, por cierto, ninguno de los investigados. El cauce procesal es el que es, seguirá sabiendo, y en cualquier caso el asunto va a seguir adelante y eso parece más que evidente. El procedimiento sigue vivo gracias a las acusaciones populares, ya que el Ministerio Fiscal, pues al no acusar o al no seguir esa línea de investigación, solamente estamos nosotros, sino... Os problemas coa xustiza de Begoña Gómez comezaban en abril de 2024. Manos Limpias presenta unha denuncia por un presunto delito de tráfico de influencias e corrupción nos negocios, un feito que provocou os 5 días de reflexión de Pedro Sánchez. Es un punto y aparte, se lo garantizo. Uns días despois, o xuíz Juan Carlos Peinado abre dilixencias e comezan as visitas de Begoña Gómez aos xulgados da Praza de Castilla. Tamén declara como testemunha en Moncloa Pedro Sánchez. Mi mujer es una profesional honesta, seria e responsable. En todo este proceso, poucas veces podemos escoitar a Begoña Gómez, unha delas na comparecencia na Comisión de Investigación da Asamblea de Madrid. Todo isto tiene un objetivo político evidente. O proceso avanzaba e a muller do presidente do Goberno impútanlle ata 5 delitos: corrupción nos negocios, apropiación indebida, tráfico de influencias, intrusismo profesional e malversación de caudais públicos. La realidad es que no hay en la causa ni una sola prueba incriminatoria contra ella. A actuación do xuíz Juan Carlos Peinado en todo este proceso encontrou en varias ocasións a crítica dende o Goberno. La resolución del juez es para mí absolutamente inaudita. El juez Peinado, pues... ¿qué quiere que le diga? Que el tiempo pondrá las cosas en su sitio. Sánchez insistía fai uns días. Hay jueces haciendo política y que hay políticos que tratan de hacer justicia. Sin duda alguna la hay. O PP e o PSOE referíronse hoxe a este caso. Dende o Partido Socialista aseguran que a causa aberta contra a muller do presidente do Goberno non vai embazar a boa xestión que están a levar a cabo. Pro Partido Popular, a comparecencia da muller de Sánchez é unha vergoña internacional. O secretario xeral do PP, Miguel Tellado, asegura que todos os que rodean o presidente do Goberno rematan sentados diante dun xuíz e afirma que dende os tribunais non se pode gobernar un país. A Feijóo, despois de ver cómo ha brillado España en la ONU, después de ver cómo brilla la economía española, le quiero decir que no hay peinado que tape las carencias de Feijóo y los chanchullos de Ayuso. No hay. España no se merece esta degradación. No se puede gobernar España desde los tribunales de justicia. Sánchez debe irse. Debe asumir que políticamente está sentenciado.
desde hace tiempo y permitir que los españoles elijan un gobierno nuevo, un gobierno limpio. Estas declaracións fíxoas o secretario xeral en Murcia, onde se reúne esta fin de semana a Dirección Nacional do Partido e os seus presidentes autonómicos, entre eles o da Xunta, Alfonso Rueda. Os populares debaten sobre o financiamento autonómico, a defensa do rural, o problema da vivenda e o reto demográfico. O PP propón loitar contra as mafias, garantir a integración dos inmigrantes e expulsalos que veñan a delinquir. Aseguran ser a alternativa a un goberno que naufraga. Despois de 4 días, a Casa Blanca compartiu unha fotografía na que por primeira vez posan xuntos Donald Trump e o rei Filipe. Coincidiron na Asamblea das Nacións Unidas, a que Filipe VI levaba 9 anos sen asistir. A imaxe foi tomada no saúdo de cortesía, que tan só durou uns minutos. O mandatario estadounidense exercía de anfitrión nunha cea cos xefes de Estado e de goberno desplazados a Nova York. Na instantánea, Trump fai o xesto de aprobación co pulgar cara arriba, acompañado á esquerda do rei Filipe e á dereita da súa muller, Melania Trump. Os Estados Unidos anunciou que lle retira o visado o presidente de Colombia, Gustavo Petro. O Departamento de Estado norteamericano asegura que nun acto en Nova York o dirixente pediu a soldados estadounidenses desobedecer ordes e incitar a violencia. Todo isto para que poida operar un futuro exército de salvación global que libere o pobo palestino e cuxa creación propoñería a Asamblea das Nacións Unidas. O mandatario colombiano asegurou que ese futuro exército contaría con efectivos militares procedentes de diferentes países, aínda que de momento só Indonesia dixo que apoiaría a iniciativa. E Jeffrey Epstein, acusado de pederastia antes de falecer, programou encontros co magnate tecnolóxico Elon Musk. Así o revelan documentos difundidos por congresistas demócratas. Os arquivos inclúen unha nota sobre unha posible viaxe de Musk en 2014 e un almorzo en Nova York co empresario das telecomunicacións Steve Bannon en febreiro de 2019. A voceira demócrata Sara Guerrero subliñou que os datos proban a proximidade de Epstein con algúns dos homes máis poderosos e ricos do mundo. É unha rede de contactos que continúa xerando polémica política nos Estados Unidos. A policía italiana desmantelou unha fábrica clandestina de tabaco con capacidade para producir 2.700 millóns de cigarros ao ano. A operación, a maior deste tipo realizada en Europa, rematou cunha persoa detida e varias denuncias por contrabando. Os responsables do lugar pode que evadiran fiscalmente uns 90 millóns de euros ao ano. A fábrica de tabaco estaba baixo terra, nun local de 1.600 metros cadrados situado baixo dun local de oficinas da localidade de Casino, no centro de Italia. A operación permitiu comisar máis de 150 toneladas de cigarros presuntamente pertencentes a marcas norteamericanas famosas. Na fábrica traballaban e vivían 18 persoas. A Policía Local de Vigo detivo esta mañá un home de 19 anos como suposto autor dun delito de agresión sexual na rúa. A versión dos feitos e a descripción do sospeitoso que deron as testemunhas foi esencial para localizalo e detelo. Raquel Gandoi. O suceso produciuse sobre as 7:10 da mañá deste sábado. Un grupo de 4 testemunhas dirixiuse a unha patrulla da policía que facía unha rolda rutinaria de vixianza pola cidade. 2 deles relataron con claridade que acababan de ver unha muller no chan de apariencia semi-inconsciente cun home sobre ela, home que ao verse increpado abandonou o lugar dos feitos. A Policía Local de Vigo activou entón o protocolo para vítimas de agresión sexual e solicitou a intervención do 061. A muller foi trasladada ao Hospital Álvaro Cunqueiro para un exame médico primeiro e despois, cando recuperara a consciencia, poder tomarlle declaración. Os axentes localizaron nunha rúa viguesa próxima a esta do lugar dos feitos o varón e comprobaron que coincidía coa descripción das testemunhas. Levaba o teléfono móvil da vítima e foi detido por un suposto delito de agresión sexual e trasladado a dependencias da Policía Nacional. Mañá podería pasar a disposición xudicial. Grazas, Raquel. A Garda Civil detivo na Coruña unha persoa que conseguía imaxes de carácter sexual de menores de idade a través das redes sociais. O detido operaba nas redes con múltiples identidades, enganando os menores en primeira instancia e chantaxeándoos logo para conseguir imaxes súas. Ata o momento, a Garda Civil identificou 24 menores de idade vítimas desta persoa en toda España. A investigación comezou en febreiro de 2023 tras a denuncia dos pais dunha das menores afectadas. Toda a operación foi levada a cabo polo equipo da muller e do menor da Garda Civil da Coruña, baixo a dirección dun xulgado de Betanzos. Lo primero que hacía era ganarse su confianza enviándoles una imagen propia. Una vez hecho esto, les pedía a ellas, a estas víctimas, una imagen desnuda o una imagen íntima.
Una vez que lo conseguía, comenzaba a extorsionarlas y amenazarlas con publicarlas en su entorno personal. Volven a atacar con pintadas a sede do PSOE en Lugo, que alerta da escalada de violencia política. É o segundo acto vandálico nos últimos 11 días. As mensaxes ofensivas afectan tanto as instalacións dos socialistas como a un local anexo. Os socialistas condenan estes feitos e denuncian o que cualifican de escalada intolerable de violencia. O lume segue arrasando os montes de Guadalaxara, case unha semana despois de que comezara o incendio na localidade de Peñalba de la Sierra. As altas temperaturas e os ventos cambiantes fan moi difícil o traballo dos equipos de extinción de incendios de Castela Mancha. Arredor de 300 operarios e 30 avións e helicópteros traballan dende o domingo en Guadalaxara contra un lume que xa arrasou 2.000 hectáreas. O incendio obrigou a pechar os accesos ao Parque Natural da zona e a suspender as actividades na localidade segoviana de La Pinilla. Xornada de hoxe marcada polos restos do furacán Gabriel. Mudou o tempo ca chegada da chuvia e tamén o vento zoou con máis intensidade. Imos ver arestora a situación na costa e se mañá continuamos co Paraugas. Alejandro Álvarez. Sí, pois está sendo un sábado marcado pola chuvia, as temperaturas outonais e ollo, porque durante a madrugada hai activo un aviso amarelo por ondas tanto nas Rías Baixas como na Costa da Morte. Pero a partir de mañá, cambio radical de tempo e xa quedaríamos baixo a influencia dun anticiclón. Un anticiclón que traería temperaturas máis propias do verán, por exemplo, a semana que ven nalgúns puntos do sur da comunidade poderían alcanzar os 30 graus e tamén nalgúnas comarcas do norte poderían ter ata máximas de 25 graus. Gozaríamos deste xeito do coñecido como veraniño de San Miguel, polo que tocaría cambiar a roupa de inverno que tivemos que poñer hoxe pola manga curta e tamén polo pantalón curto. Logo de días en que predominou a calor, eran moitos os que agardaban a fin de semana para gozar o aire libre, pero non puido ser. Mellor era que tovera sol aquí, que me suelo bañar aquí nesta playa bastantes veces. Regular. Teño un catarro que me colleu o frío. Ben, que tuvimos moitos días bons e agora temos que ter algo malo, que non vai estar sempre bo. E si, podemos identificar o culpable dos plans que se anularon. O furacán Gabriel, que aínda que debilitado, chegou en forma de borrasca con todos os seus fenómenos meteorolóxicos, vento, chuvia e baixada das temperaturas. Normalmente por este tempo xa viña vindo o inverno e había que aguantalo. Non, o inverno non me gusta nada. Mira, o do cambio de armario volveme loca, completamente tola. Tiña todo guardado e volve a sacar agora, entre esos chubasqueiros, botas, non sabes o que poñer. Xa mañá perdes a influencia da borrasca e conforme avanza a semana volveremos ter sol e temperaturas agradables polo día, aínda que podería volver chover a próxima fin de semana. Despois non digan que non avisamos con tempo. No Día Mundial do Turismo, moitos seguen escollendo Galicia. O ano pasado aloxáronse máis de 8 millóns de turistas. Entre eles, por suposto, están os peregrinos. O camiño é un grande reclamo. En 2024 bateuse o récord de compostelas entregadas con 500.000. Para este 2025, as previsións son boas. En os primeiros 5 meses, o sector hoteleiro ingresou xa 118 millóns de euros. A comunidade mantén un crecemento continuado de viaxeiros e moitos seguen elixindo Galicia sen importar a época do ano. Baixo o lema Turismo e Transformación Sostible, a ONU pon en valor nun día como hoxe as posibilidades de crecemento que ofrece este sector. Non repara só no desenvolvemento económico, senón que entende que o turismo debe ser un acelerador do progreso social, planificado de xeito inclusivo e respetuoso coas comunidades onde se desenvolve. Galicia está, segundo o sector e a administración, nese camiño. Crecemos en pernotacións, crecemos tamén en facturación. A día de hoxe estamos aínda en setembro, o camiño está funcionando, o turismo está funcionando, ainda queda outubro. Estamos aquí na Costa da Morte, o camiño dos Faros tamén representa un volumen de cliente moi importante, un cliente que xa pide máis sostenibilidade. Desde o clúster traballamos tamén para conseguir unha internalización e unha desestacionalización. Un dos elementos máis sostibles que atrae visitantes e concretamente peregrinos é o Camiño de Santiago. Prácticamente este ano van a entrar 500.000 peregrinos a pé e van percorrer a pé Galicia para recibir a Compostela. O turismo crece na costa e tamén no interior, con programas como o bono turístico ou o outono gastronómico,
e co recoñecemento de quen nos visita. Creemos que es uno de los mejores sitios de España, no solo arquitectónico, sino también gastronómico. Hombre, la verdad es que el paisaje es precioso aquí y la comida muy buena también. Y la gente amable y el tiempo, pues es el tiempo de aquí. Os turistas nacionais foron os que máis nos visitaron, fundamentalmente no verán, pero o aumento do internacional continúa, cunha presenza moi notable no camiño. O vindeiro xoves Vigo acollerá o acto central do Día da Policía Nacional. Ata entón, as rúas da cidade están sendo o escenario de diversos eventos que achegan o traballo deste corpo de seguridade á cidadanía. Esta mañá, en Castrelos, exhibiron as técnicas de intervención de varias unidades operativas. Unha persoa está molestando a varios cidadáns, está moi axitada e violenta na rúa e encárase a unha Policía Nacional. A xente inmobilizao con técnicas de derribo. Agora, 2 individuos con arma branca atacan a outra xente que os inmoviliza e pide axuda. Isto que hoxe aquí no tatami do Auditorio de Castrelos é unha exhibición, é unha réplica da realidade. A Policía Nacional quería mosarlles aos cidadáns neste 2025 en Vigo como operan nestas situacións críticas. A policía é unha policía de proximidade, preto do cidadán, e queremos que saiba que conta con noso para calquer cousa, que estamos ali para axudar. Ademais de que hoxe imos ver un montón de unidades que é moi difícil ver todas xuntas nun mesmo día, pois claro, cando estamos traballando é moi difícil acercarse ata o policía que está traballando nese momento. Porque agas no cine, na realidade, é difícil ver, por exemplo, a espectacularidade do traballo dos GEO. Acaban de secuestrar unha menor e o corpo de élite da Policía Nacional actúa para liberala. Agora a Brigada da Cabalaría controla os hooligans nun partido de fútbol de alto risco. Y que puedan acercarse sobre todo a conocer nuestras distintas unidades, desde guías caninos, TEDx, medios aéreos. Al final somos muchos, hacemos cosas muy diferentes y nos gusta que los ciudadanos pues, puedan acercarse, puedan ver los medios con los que contamos, puedan hablar con nosotros. Defensa nuclear, radiolóxica e biolóxica cos NRBQ, desactivación de explosivos cos TEDx, drones de última xeración e a unidade máis exitosa a xulgar polos aplausos da bancada de Castrelos, a dos guías caninos. Y lo saca por la ventanilla. E hoxe enfrontáronse as probas teóricas no recinto feiral de Silleda os máis de 1000 aspirantes á policía local. Tiveron que responder un cento de preguntas sobre o temario específico e as correspondentes á proba de galego, só para quen previamente non certificase o coñecemento do idioma. Os que superen esta fase pasan ás probas físicas para acceder a unha das 100 prazas que ofertan 36 concellos galegos. Pouco antes das 10 da mañá, moitos agardaban inquedos a chamada para entrar a facer o exame. A flor de piel, a verdad. Estou nerviosísimo, a ver se vai para este ano, pero pouco a pouco. Son intensos, a verdad, uns nervios bastante fuertes, pero bueno, levamos todo como podemos e esperemos sacar unha boa nota. É o que sempre quixen facer, opositar para a policía local e decidime pola local para quedarme en Galicia. Decidime presentar porque é unha vocación desde pequeno que sempre me gustou e, bueno, a verdade é que é un oficio que me gusta moito. Galicia e a Arxentina poñen en marcha 13 programas de doutoramentos compartidos entre as universidades públicas. Os programas permitiránlles aos estudantes obter unha titulación dobre que os habilita para exercer tanto na Unión Europea como en América Latina. A iniciativa forma parte dun acordo de internacionalización do sistema universitario de Galicia, aproveitando os vínculos históricos ca Arxentina. As titulacións comezarán en febreiro do ano que ven. Un grupo duns 30 peregrinos andaluces completou a Vía da Prata do Camiño de Santiago para darlle visibilidade á esclerose lateral amiotrófica. A ELA fixérono para recadar fondos para a asociación ELA da súa comunidade autónoma. A chegada, os participantes foron recibidos pola conselleira de Política Social e Igualdade, Fabiola García, quen lles transmitiu os seus parabéns polo seu compromiso solidario. Comezaron o camiño na Catedral de Sevilla e foron facendo as etapas durante varias fins de semana. Segundo un estudo do Banco de España, o 20% das empresas españolas xa utiliza sistemas de inteligencia artificial, unha tecnoloxía que permite automatizar tarefas, optimizar procesos internos e reducir custos. Na Coruña, o uso da IA no sector do marketing digital centrou o 8º Congreso Anual de Rayola Network.
Valentín Allesa é experto en intelixencia artificial e en automatizacións. Para comprender mellor en que consiste o seu traballo, ofrécenos a experiencia real dun cliente, unha empresa de organización de viaxes superada por unha inxente cantidade de correos electrónicos. Un axente de IA asumiu a xestión das mensaxes despois de analizar 1000 emails. Le hemos dicho a la IA, ok, esto es cómo te tienes que comportar, cómo lo haría una persona, prepara tú el borrador, que ya la persona lo va a revisar y lo va a enviar. Entonces la IA prepara el borrador del correo, recibe una notificación la persona que tiene que enviarlo y dice, ok, está bien, la envío. No está bien, lo corrijo, lo envío y la IA aprende de la corrección. É un exemplo de como as automatizacións con intelixencia artificial optimizan o traballo, liberan tempo e aumentan o valor dos traballadores. Las personas hoy en día hacen muchas tareas repetitivas y lo que estamos trabajando nosotros es en evitar que los trabajadores de las empresas hagan esas tareas que tienen muy bajo valor para la empresa, tienen muy poco impacto, en pro de que hagan cosas más valiosas para la empresa. Considera irrenunciable a supervisión humana e imprescindible definir con claridade os límites éticos. No asumo que un agente de inteligencia artificial se presente como un humano. Yo quiero que se presente como un agente de inteligencia artificial, que tiene capacidad de tomar decisiones, que tiene capacidad de ayudarte, pero que no es una persona. Que en caso de que lo necesites te puede poner con una persona, pero que no es una persona. Valentín Allesa foi un dos relatores da 8ª edición do Raiola Marketing Conference, que reuniu na Coruña máis de 600 profesionais do marketing digital. Nun par de semanas empezarán a venderse as flores para defuntos, unhas flores que xa están medrando nos viveiros. Unha das clásicas é o crisantemo. Os que se venden en testos cada vez contan con máis cores. Este ano poderían subir algo e custar sobre 10 euros. Aínda falta un mes longo para defuntos e nos viveiros están a punto de florecer as plantas que van engalanar os camposantos. Unha das clásicas é o crisantemo. En estas instalacións de preto de Santiago teñen plantada ao redor dunha hectárea, entre 15.000 e 20.000 testos. Poderíanse facer moitísimas máis se houbera máis espacio, pero ocupa moito espacio, como vedes, necesitan un espacio todo alrededor para que sean redondas, que vayan ben feitas, porque senón crecerían hacia arriba e non tiñan unha boa forma, entonces ocupan moito espacio no viveiro. Nun par de semanas estarán listas para sair desde aquí aos puntos de venda, florerías e supermercados. Tamén niso a innovación, os clásicos brancos e amarelos deron paso a mesturas con rosas e fucsias. É moi práctico, é unha flor moi barata, porque os ramos de flores son caros, evidentemente, teñen outra categoría, digamos, para a xente que quere levar algo moi especial, pero isto queda moi ben, porque ademais agora hai colores de todo tipo e aguanta moitísimo, porque un centro de flores pode aguantar ao mellor 15 días ou, bueno, aproximadamente 8 ou 15 días, pois isto pode aguantar un mes perfectamente e máis. A metade da produción xa a teñen vendida, o resto despacharana directamente ao público. Nos intentamos manter os precios o xusto, porque, bueno, subeu todo, xa sabedes que subeu todo, subeu nos seus sustratos, subeu nos as macetas, a man de obra, evidentemente, pero bueno, é unha planta que é relativamente barata. Eu creo que poden encontrar esta planta venta xa ao público sobre 10 euros ou así, incluso en algúns sitios menos. É dicir, unha planta moi asequible para todos. Para os viveiros, a época máis forte é a da primavera, coas plantacións dos xardíns. Agora no outono salvan a tempada coas flores para os defuntos e o Nadal. Hai apenas unha década eran contados os barcos que ían a Zamburiña na ría de Ferrol, pero nos últimos anos a demanda deste molusco aumentou de forma exponencial e xa non é unha rareza atopalo na carta dos restaurantes. A última campaña deixou menos capturas das previstas, pero confirmou o inicio da rexeneración da Zamburiña en Ferrolterra, tras a alta mortandade que provocaron as chuvias de 2023. Na confraría de Barallobre venden a particulares as últimas tamburiñas dunha campaña que os pescadores cualifican de transición e que marca o inicio da recuperación deste bivalvo na ría de Ferrol despois da alta mortaldade causada pola intensa temporada de chuvias de 2023 e a baixa salinidade do mar. Nótase que hai cría para as próximas campañas e esta campaña notouse que xa está crecendo, pero hai que esperar seguramente que para o ano que ven ainda vai ser máis abundante, que esta campaña é o inicial nese proceso de recuperación. O volume de capturas foi inferior ao agardado inicialmente e, por suposto, moito menor que a demanda deste marisco, que desde hai uns anos gaña protagonismo nas cociñas dos restaurantes de toda España.
hai que darlle moito valor o que temos. É un produto con moito sabor a mar, parece que lle estás dando unha mordida ao mar, e iso hai que valoralo moito. A daqui, de verdad. María pagou algo máis de 40 euros por un quilo de zamburiñas, unha cifra impensable hai apenas unha década, cando este molusco era prácticamente irrelevante na actividade pesqueira. Levo 12 anos aquí e cando cheguei aquí a campaña eran esporádicas, había que buscar clientes, os clientes o máximo que daban, por exemplo, era 3,5 euros o quilo. A próxima campaña de zamburiñas agárdase para maio do ano que ven. Preparadas á prancha xa son unha delicia, pero en Ferrol convídannos a probar a súa propia receita, a tradicional, con sofrito e patacas fritas. Un cento de debuxantes de rúa de toda Galicia dedicaron a xornada deste sábado a debuxar a Catedral de Ourense por dentro e por fora. O encontro está organizado pola comunidade global Urban Sketchers, que comparten a súa paixón pola pintura feita in situ. Desde fora e desde dentro, os debuxantes urbanos de toda Galicia retratan a Catedral de San Martiño de Ourense. A mí me encantó acá que tenemos algo súper antiguo, tenemos algo más o menos tradicional y tenemos algo muy moderno. Y a mí la juxtaposición de todas esas cosas realmente me mola un montón. Cada debuxante aporta a súa particular mirada e debuxa coa súa propia técnica, desde o bolígrafo, o lápis, o rotulador ou a acuarela. Hai xente que se expresa moi ben ca acuarela e xente que non utiliza a acuarela e os poderedes ver por aí. Na acuarela o que ten é que a nivel de cor é instantánea, rápida, efectista. Detalles da Catedral de Ourense como o seu impoñente cimborrio ou a policromía do Pórtico do Paraíso. É evidente que ten unha riqueza que impacta. Imagino na época, no 1050, por exemplo, que tiña que ser, tiña que caer de cu con isto. Despois de percorrer as rúas das cidades de Lugo, Vigo, A Coruña e Santiago, os debuxantes urbanos de Galicia rematan os seus encontros anuais en Ourense. Esta é unha ocasión especial porque xuntámonos cos restos de Urban Sketchers de Galicia. Temos que agradecer que nos deixaran entrar a debuxar, que é un sitio como moi icónico da cidade, queríamos mostrala aos nosos compañeros de fora. Y lo pasamos muy bien, es una muy buena forma de dibujar de una forma abierta, sin presión. E comparten a súa paixón por debuxar os lugares onde viven ou viaxan e deixan voar a súa arte. Celébrase esta fin de semana en Chantada a terceira edición de Entrelazar, unhas xornadas especializadas na cestería, unha arte e un oficio que admite tantas interpretacións como persoas hai que o practican. Por iso é tan importante compartir experiencias e coñecementos. Nesta edición, a atención focalizouse nos materiais que se empregan na cestería, no coñecemento da materia prima local para facer creacións contemporáneas. Poñer en contacto a xente de diferentes ámbitos que está moi interesada tanto nos materiales como na sostenibilidade, nas sinergias entre distintas disciplinas. Entre os poñentes estivo Rosana, artista colombiana especializada no fique, unha planta endémica de Colombia coa que se fan os sacos de café. Los materiales nos vinculan con los territorios, nos permiten ver los materiales desde nuestra humanidad y desde nuestra sensibilidad y nos permiten tejer redes vivas que sostienen nuestro ecosistema y nuestro bienestar. Idoia Cuesta, cesteira e deseñadora, insistiu na importancia do cultivo e da trazabilidade da materia prima. Poder ter vimbio para poder facer proxectos a longo plazo, tanto para arquitectura, a sardinería, paisaxismo, é importante, o sea, é como a pescadilla que se morde a cola, non? Se non temos o material, non podo facer os proxectos, e non podo facer os proxectos se non teño material, o sea, que iso ten que ser como algo a futuro, poder ter unha plantación de vimbio e, además, poder certificar e ter esa trazabilidade de que un vimbio cultivado en Galicia, 100% ecolóxico. Entre investigadores, docentes, artesáns e outros interesados, xuntáronse unhas 60 persoas aprendendo sobre cestería. Decenas de músicos subiron o escenario do Monte do Gozo para despedir a edición deste ano do festival Go Go Zo. Interpretaron versións en galego de grandes clásicos do rock, nunha macroactuación na que soaron guitarras eléctricas e violíns. Maiores e rapaces participaron nunha celebración innovadora e aberta a todos os públicos.
E continuamos de festival, pero agora imos ata Expourense e a Cuberto. Ali estáse celebrando a cuarta edición do Ourfest, que combina calidade artística e unha identidade moi marcada. Imos ver se os amantes do pop, do rock alternativo e da electrónica están xa cansos de tanto bailar. Xoel Rodríguez. Pois parece, David, que nin cansos de bailar nin tampouco de gozar das propostas musicais que traen estes 6 grupos que compoñen esta edición 2025 do Ourfest. Entre esas propostas musicais, por exemplo, a do grupo americano Mercury Rev, que actuará esta noite, ou tamén a do grupo británico Happy Mondays, cuxa quenda chegará a eso das 11 desta noite. Antes será a quenda doutro grupo dunha proposta de rock en español da man de León Benavente. Dende as 5 desta tarde ata ben entrada a madrugada música vai ser a protagonista neste recinto feiral de Ourense, unha cita que se vai encargar de clausurar ademais un coñecido dúo de DJs chegados dende a cidade de Viena. En total, segundo datos da organización, foron máis de 3.000 os asistentes nesta cuarta edición que sitúa a cidade das Burgas no panorama nacional e internacional da música en xéneros como, por exemplo, o pop, o rock alternativo ou tamén a música electrónica. Venimos del hardcore o algo así, pero bueno, digamos que tocamos un poquito de todo. El último disco tiene cosas con sintetizadores, indie rock, una ranchera. Estamos un pouco en el rock alternativo, ¿no? Creo yo. A pasarlo moi ben, a pasar aquí este rato, da cultura, dos grupos, e nada, o que xurda. Les mola mucho y veníamos hablando en la furgo, que es un escaparate muy guay porque a Ourense nunca habíamos venido, yo creo, y joder, poder tocar en un sitio tan grande para toda la gente, no sé, un buen festi, la verdad, muy buena oportunidad. A compañía Sarabela Teatro volve triunfar desta volta en Madrid co espectáculo El Dragón de Oro. Mañá ofrecen a última dun total de 16 funcións dunha obra que xa recadará o recoñecemento de público e crítica aquí en Galicia. Unha traxicomedia contemporánea cun ritmo narrativo próximo ao cinema que reflexiona sobre a deshumanización dos emigrantes ilegais no chamado Primeiro Mundo. A xira conta co patrocinio da Xunta e incluiu unha función especial na que se representou a peza en galego, tal como fora pensada o inicio do proxecto. E outra vez. E a princesa Leonor, acompañada dos reis de España, remata en Olite e Tudela a visita oficial a Navarra. A visita, a primeira viaxe oficial da princesa Leonor como herdeira do trono, comezou este sábado no histórico castelo de Olite. A princesa e os reis ian acompañados pola presidenta de Navarra, a ministra de Inclusión e por outras autoridades. Leonor, que tamén ten o título de princesa de Viana, e os reis Filipe e Leticia visitaron logo a localidade de Tudela, rematando deste xeito a visita oficial á comunidade. A comitiva real departiu cas autoridades locais e con varios grupos de estudantes. O Vaticano abriu as portas a milleiros de catequistas de todo o mundo pro xubileu. Máis de 35.000 peregrinos dun cento de países reunidos en Roma participaron na audiencia co Papa León XIV. Na delegación española viaxou o arcebispo compostelán Francisco José Prieto, que participou no saúdo o pontífice despois das palabras que lles dedicou os catequistas. León XIV reflexionou sobre a graza da intuición do pobo de Deus que pode xerar esperanza. O histórico vello Colexio Naval de Londres, escenario de boa parte das grandes películas británicas, celebrou este sábado o seu centenario, batendo unha nova marca Guinness. Non se trata da grabación dun novo episodio de algunha das películas máis célebres da historia do cine, senón da celebración dos 100 anos de existencia das instalacións máis cinematográficas do Reino Unido. Ata 826 participantes neste peculiar concurso permitíronlle ao vello Colexio Naval bater a marca Guinness do maior número de persoas disfrazadas de persoaxes de cine e televisión. Estas instalacións, situadas no sueste de Londres, son, sen dúbida, as máis fotografadas e filmadas da historia do cine británico. Este sábado conseguiron bater unha nova marca. Remata aquí este informativo, xa saben, información sempre actualizada ao minuto na nosa página web en g24.gal.